O menú de edición oferece varias ferramentas que le permiten ajustar y aperfeiçoar a súa medición. A seguir, iremos analizar cada opción paso a paso, apresentando exemplos do seu funcionamento. A ferramenta abrir-fechar é útil quando, por exemplo, está a medir uma forma fechada e os seus pontos inicial e final não coincidem totalmente. Talvez tenha encontrado algum obstáculo pelo caminho ou simplesmente tenha acabado por se desviar ligeiramente. En vez de voltar atrás, o Moasure pode estimar o ponto final e fechar a forma por si. Se a forma estiver aberta, o Moasure unirá o ponto inicial ao ponto final. No entanto, teña en atención que por se tratar de unha estimativa do fexo, a precisión pode diminuir un pouco. A función cuadrar permite-lhe reajustar a medición, ajustando automáticamente os cantos a ángulos de 90 ou 45 graus. Pode escolher a intensidade da corrección, entre baixa, media ou alta. Lémbrese de que esta función debe estar desativada, pois pode alterar o trazado da forma, ben como os dados de medición. Por tanto, o ideal é utilizá-la apenas quando desejar ajustar os cantos propositadamente. A función de corte e atejo permite calcular a cuantidade de material que precisa ser removida ou adicionada para nivelar unha superficie medida. Aparecerá un plano de corte acompañado de tres valores principais. Corte, o material situado acima do plano. Atejo, cualquier espazo situado abaixo do plano. E líquido, a diferenza total. Use o botón deslizante localizado na parte inferior do ecrán para ajustar a altura do plano de corte. Os valores de corte e atejo son actualizados en tempo real no ecrán. Si desear definir un nivel específico, clique no ícone do lápis e insira un valor. Pode alternar entre pés e polegadas ou entre metros, centímetros e milímetros si utilizar o sistema métrico. Si precisar de compensar o material, clique no ícone de reinicio ao lado de líquido e o Moasure calculará o nivel en que os volumes de corte e atejo se compensan. A función adicionar profundidade permite calcular a cuantidade de material que precisa colocar sobre unha superficie xa medida. No ecrán verá dois valores, a profundidade adicionada e o volume necesario para cobrir esa superficie a esa profundidade. Use o botón deslizante para ajustar a profundidade ou clique no ícone do lápis para inserir un valor exacto. A función editar fundo permite colocar unha imaxe de fundo na súa medición para axudar a visualizar como ela se encaixa no mundo real. Para comezar, clique en editar fundo e enseguida en adicionar imaxen. Pode alternar entre o fundo e a medición para axudar a alinhalos con precisión. Use as ferramentas de imaxen para redimensionar, rodar, mover e ajustar a opacidade, até que a foto se encaixe perfeitamente nos dados medidos. Quando estiver satisfeito, clique en aplicar para guardar o fundo. A función adicionar etiqueta permite adicionar texto a cualquier ponto do plano, para destacar facilmente as partes máis importantes ou explicar detalles específicos da súa medición. Pode adicionar etiquetas depois de concluir a medición. Para iso, basta abrir unha medición guardada, seleccionar un ponto de pausa e enseguida clicar en editar e adicionar etiqueta. Os pontos etiquetados aparecen a laranja, sendo fáceis de identificar e permanecerán ligados a ese ponto. Para eliminar unha etiqueta, seleccione novamente o ponto e clique no ícone da lixeira localizado ao lado do campo de texto. A función anotación permite adicionar texto en cualquier parte do plano. Escreva o seu texto e clique en aplicar. Con un dedo pode mover a anotación para onde quiser e con dois ampliar ou reducir o tamaño do texto conforme as súas necesidades. Ao contrario das etiquetas de ponto, as anotações non son fixadas ao pontos de pausa, pelo que podes colocálas libremente onde quiser. A función extrapolar canto estima de forma inteligente un canto en falta, con base nos ángulos dos segmentos de medición máis próximos. Supoñamos que unha parte dun jardín estella bloqueada pela presenza de unha árbore ou unha cerca. Desde que capture pelo menos 2 pontos en cada lado dese canto, o Moasure completará automáticamente o trecho que falta. Unha vez terminada a medición, clique en ignorar para eliminar cuaisquer pontos indesellados en torno da área bloqueada. Enseguida, seleccione a liña que desexa levar para o canto. Depois, clique en editar e seleccione canto exterior. O que o Moasure fará é proyectar esa liña en un canto virtual usando os ángulos circundantes, o que lle dará unha forma fechada completa e unha área ou perímetro precisos.
A función ignorar permite-lhe omitir un ponto específico como si nunca tivese sido capturado. Seleccione o ponto que desexa omitir, clique en editar y enseguida en ignorar. Ese punto ficará sin acento e o Moasure unirá o ponto anterior ao seguinte. Si precisar recuperar o ponto omitido, basta seleccionalo, clicar en editar y enseguida en no ignorar. A función ignorar automáticamente permite limpar a medición automáticamente, omitindo todos os pontos de pausa intermedios que se encontran nunha liña reta. O Moasure irá analizar o seu deseño e ignorar automáticamente os pontos que se encontran directamente entre o inicio e o fin de unha liña reta, eliminando detalles desnecesarios mas mantendo a forma exacta. A función editar inicio permite alterar o ponto inicial da súa medición. Para iso, clique en editar inicio e enseguida seleccione cualquier ponto que desexe utilizar como seu novo ponto de inicio. Unha vez seleccionado, clique en definir inicio e o Moasure actualizará a medición en conformidade. A función editar jotas ofrécelle un controlo avanzado sobre a súa medición. Observará que cada trecho do trayecto é mostrado en unha cor diferente, o que permitirá identificar os segmentos separadamente. Clique en cualquier segmento para o seleccionar e enseguida clique en alterar o tipo de jota. Pode alternar entre liña reta, trazar, ignorar liña ou até mesmo xerar unha curva ou arco entre dois segmentos usando un ponto intermedio. Tamén pode dividir unha jota en varias partes ou unir varias jotas. Seleccione un ponto de pausa e enseguida escolha dividir jota ou unir jota. Unha vez dividida, cada segmento pode ser editado separadamente. Asín, por exemplo, pode deixar un trecho reto e o seguinte en modo trazo, o que lle dá maior controlo sobre o design final. A función C suavizada permite-lhe refinar os seus dados de elevación, ofrecendo un perfil máis claro e lexível das alterações verticais ao longo da súa medición. C suavizada aplica unha suavización linear de altura, eliminando pequenos solavancos ou desníveis entre os pontos de pausa. Desta forma, obtense un perfil de elevación máis fluido e consistente. C real mostra a trayectoria real da altura, registrando cada subida e descida, mesmo entre os pontos de pausa. De esa forma, obtén a representación máis fiel de como o dispositivo se moveu. Si precisar de axuda adicional con cualquier detalle mostrado neste vídeo, envíenos un pedido de axuda a través da aplicación e un membro da nosa equipa entrará en contacto consigo o máis rapidamente posible.